Boa noite, un placer, unha sorte estar aquí hoxe nesta compañía. Hoxe que estivemos pola mañá ou gran parte do día, algúns de nós facendo un roteiro polo Incio para chegarse, para visitar o que en todo caso sería o país do Antisartego, non? Ali onde está Lois Pereiro, na súa lousa di cuspídeme unha húmida mensaxe de vida e furia necesarias. Ben, o que pensábamos cando estábamos ali era que necesitábamos, Lois, cúspenos ti tamén unha mensaxe de vida e furia necesarias. Vou ler dous poemas siameses, un é de Lois Pereiro. Análise hemática do amor. Co amor que se interpón entre vós e o meu medo, alteranse os parámetros orgánicos dos meus restos en frágil equilibrio, ben restaurados e supervisados. E podería facer un liet amargo adicado aos meus seres máis amados, modificando as miñas CD4 e baixando o nivel de protombina deste corpo que aboia en endorfinas sen seringas ou fármacos que as leven. A sede por soñar aumenta a febre e causa hemorraxias invisíveis, exiliando do sangue os hematíes. Mais as vaguas lubrican o desexo, provocan máis nostalgia e anestesian. A amizade protexe e o amor cura. O odio contaxia e fire. A indiferenza mata. Apagado este incendio, sobrevivide libres deste estertor final de quen vos ama. Lois Pereiro. A enigmática organización. Veñen as palabras reclamar o seu, o subtraído. Fora dos campos de traballo, móvense coidadosas como a porcelana ou o primeiro día de abril. Non osmas o recendo higrófilo das súas follas de espiga, a suor argonauta do seu gran. Existen. Existe o aviador que le braille na noite. Existe. Existe a vesga que leva voces baixas no seu pase de ourizos. Existe. Existe a boca da literatura, a tola que fala soa como unha medusa. Existe a boca do pozo que enxamea polposa mal falada protexendo os seus. Existe outra saudade. Existe o tren onde viaxa unha saudade desposuída de tristura. Dormen as palabras baixo o Alzheimer das pontes. Nos sumidoiros desenvólvese a historia. As falsas testemunhas torturan os poemas. No tormento da asfixia perden o ar, a valiosa información. Salvaránse os que simulen a morte nun esplendor de erva, ou os que lembren un romance de cego onde todo se conta sen esperanza e sen medo, ou aqueles que rescate a enigmática organización das palabras en vilo. Ben, só dúas cousas. Aquí falouse de odio. Sabemos que estamos sometidos a unha produción de odio. Galicia está
está a ser un laboratorio, non é só un problema. Ás veces falamos de autoodio, de autoxenocidio, realmente non é só un problema psicoanalítico, o que está a vivir Galicia, un problema político, un problema tamén psicoanalítico, é un problema económico, é un problema cultural, mas quen está a proceder a un proceso, a un experimento de extinción, de maltrato, realmente de arrinconamento, é realmente un problema político que non só, digamos, interior ou psicoanalítico. Realmente estamos a vivir, si aí poderíamos falar de psicoanálise, dunha loita entre eros e tánatos, non? Entre a vida e a morte. Cando se fai unha das distincións que ás veces se fai dese produto, desa produción de odio, fálase de cosmopolitismo. A cultura contraponse, digamos, o que nós somos ao que sería a verdadeira cultura moderna, que sería o cosmopolitismo. Realmente quen fai iso, o que fai é un exercicio de cosmopaletismo, non? Porque se algo foi e se algo está na nosa identidade, justamente ese carácter aberto, cosmopolita, que citouse as Irmandades da Fala, a célula de universalidade, pero ademais eu penso que se algunha vanguarda, algún manifesto nos podía identificar, podría moi ben ser o manifesto antropófago do movimento de antropofasia do Brasil, que representaba Osvaldo de Andrade nun texto simpatiquísimo onde dicía: nós temos dente para todo, comemos todo que é de proveito, non? E así eu penso que a historia da nosa cultura e da nosa lingua, non? Mesmo aí poderíamos citar como propio a testemunha do indio Tupí, que cando viu ver ali as carabelas, neste caso do Imperio Portugués, na proa viña o bispo Sardiña coa cruz, o indio Tupí dixo: lá ven, moi alegre, dixo: lá ven a nosa comida, non? Entón, nós iso, estamos dispostos a comer todo o que sexa de proveito, pero eu penso que o que non estamos dispostos, efectivamente, fronte á indiferenza, temos que desenvolver lesemas de simpatía. É un traballo que temos e estamos a desenvolver. Mais frente ao odio, a ese laboratorio de extinción, que equivale ao que na Biblia se expresa como levantar a man contra un mesmo, non? É dicir, o que non estamos dispostos a que levanten a man contra nós.